es un alumno del Centro Público Integrado Plurilingüe Virxe da Cela. Pero como é un nome tan longo, todos lle chamamos o Colexio do Xestal. Alí é onde imos estudar as nenas e nenos de Bixoa e Monfero, pero tamén van algúns de Pilar Mayor, de Paderne, de Aranga e de moitos sitios. Greliño, deixa de laricar que vas a chegar tarde. Xa vou, mamá. Hola, eu son a Biza, a mamá de Greliño. Cando era nena, eu tamén fun ao Colexio do Xestal. Nunca esquecerei esa época. Pasámolo moi ben e aprendemos moito. Lembro que daquela éramos moitas nenas e nenos, pero había un que me gustaba máis que os outros. Xa estás contando outra vez a mesma historia. Pero era tan bonita, non si, meu amor. Claro que si, Ruriña, pero apura ou ti tamén chegarás tarde. Hola, eu son Grelo, o papá de Greliño. Tamén eu fun de neno ao cole do Xestal. Foi ali onde me ensinaron as primeiras letras e as primeiras contas. Tamén foi onde coñecín a Naviza. Agora mandamos alí o noso fillo. Xa está un listo, papá. Tes todo na mochila? Sí, papá, deixeina preparada onte a noite. Quédanse comigo. Eu non, que me toca facer cousas na casa. Pois eu saio agora mesmo para o traballo. Papá, non te importa levar o neno á parada do bus? Claro que non, filla. Vente, Greliño, hoxe ves comigo. Ben, pero prométeme que me contarás unha das túas historias polo camiño. Claro que sí, meu rei. Hola, eu son o señor Nabo, o avó de Greliño. Non interrompas agora. Eu non fun á escola do Xestal, que naqueles tempos aínda non había. Pero en canto a abriron, xa mandei á miña filla. Ela foi unha das primeiras en ir. En fin, ela é o meu xenro, que daquela aínda non era xenro nin nada, pero xa se vía vir a cousa. Vamos, avó, que vou perder o bus. Agora, levo o meu neto e estamos todos moi contentos, porque na escola do Xestal non só lle ensinan a ler e a sumar, senón tamén o máis importante de todo, a ser persoa e a saber andar polo mundo. Sí. Que tal é o conto? Ata logo, avó. Xa estoy desexando chegar ao colexio. Ou se temos unha actividade super chula de Monfero Solidario.